Señoras, señores, amigos e amigos, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canal Rías Baixas. Iniciamos unha nova edición de Falemos neste martes, primeiro martes do mes de maio, no sentido de que analizaremos a situación política, os orzamentos e toda a importancia que ten tanto nos investimentos para este ano 25 como na estrategia turística que desenvolve a Mancomunidade de Dos Salnés co seu presidente, con David Castro, que, como todos vostedes, ou moitos de vostedes saben, é o alcalde de Ribadumia e, pois están de festa este fin de semana e tamén acaban de presentar a festa do Viño Tinto, que é unha das festas importantes e que inicia a temporada de verán. Estaremos tamén analizando a política municipal do Concello de Caldas de Reis. Faremos balance destes casi 2 anos co seu alcalde, con Jacobo Pérez. E abrimos este turno de análisis e de entrevistas para analizar a política municipal do Concello de Pontevedra, capital das Rías Baixas, pero tamén o portavoz do Partido Popular neste Concello é o vicepresidente da Diputación de Pontevedra, Rafael Domínguez. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite, moi ben. Aquí sempre estamos ben como en casa. Bueno, encantado. Non sei se empezamos polo Concello e logo nos vamos á Diputación. Como Concello. Sí, porque, xa que acabo de falar dos outros dous representantes dos concellos, tanto de Ribadumia como de Caldas, vostede como portavoz do Partido Popular, forza mayoritaria no Concello de Pontevedra, casi nestes 2 anos. Que balance poderíamos facer desta legislatura destes 2 anos do goberno bipartito? Bueno, a verdade é que gañamos as eleccións, o Partido Popular despois de 12 anos volveu a gañar as eleccións, pero non foi suficiente. O apoio do Partido Socialista a lores, os perdedores das eleccións, pois decidiron unirse, e a verdade é que malo para Pontevedra. Nestes 2 anos non houbo ningún adianto para a cidade, ao contrario, estamos vendo que vai a peor en cuanto a limpeza, vai a peor en cuanto a seguridade, vai a peor en cuanto a investimentos, non estamos vendo investimentos importantes por parte do Concello, aparte daqueles que está facendo ou financiando a Diputación de Pontevedra, polo que estamos vendo que a cidade non pita, non vai ben, non vai en camiño, non é unha cidade moderna, non é unha cidade limpa, non é unha cidade que neste momento a xente pode dicir que ben está Pontevedra porque non é verdade. E ademais diso, estamos vendo problemas de aparcamento, problemas de tráfico, problemas de convivencia, problemas de limpeza. Estamos vendo cousas que a verdade é que o que din é que a cidade vai se deteriorando e o que necesita un novo impulso, un novo pulo e, sobre todo, dar un paso adiante hacia a modernidade, hacia unha cidade verde, hacia unha cidade aberta a ría de Pontevedra, unha cidade limpa, unha cidade colérez dragado, unha cidade que necesita tantas e tantas cousas que neste momento non vemos. Os barrios están abandonados, as parroquias están abandonadas, as entidades deportivas están abandonadas, os servicios sociais non funcionan. Creo que é unha cidade que se está pouco a pouco apagando e o que queremos é volver a iluminala. Si lle parece, logo entramos un poquinho máis en detalle, pero aparte de eso, que se acaban de aprobar os orzamentos, son os orzamentos bastante importantes, pero, sin embargo, os do ano pasado, cerca do 60% non se executou. Claro, estamos vendo que non se está traballando ben, e o digo así claramente. Primeiro, os do ano pasado, a taxa de execución é mínima, é ridícula. Eso quere dicir que tes o diñeiro, pero non investes na cidade, polo tanto non se está facendo ben. E os deste ano, pois peor, non vai ter unha gran taxa de execución, pero si o que vamos a ver é que para a Policía Local hai menos diñeiro, para os servicios sociais hai menos diñeiro, hai menos cartos. É unha pena porque Pontevedra é unha das cidades cos servicios sociais con menos cantidade e con menos orzamento de toda España a nivel nacional. Levou o premio Corazón de Pedra, o que é unha pena, pero ademais non vai haber novos investimentos a nivel de obras nas rúas, as parroquias van a continuar abandonadas, as instalacións deportivas seguen, a verdade que con enormes déficits e sendo insuficientes para que os nosos rapaces poidan desenvolver a súa actividade física. Estamos vendo uns orzamentos que son insolidarios, que son mailos, que son, ademais, con unha carga impositiva moi elevada, polo tanto, non están funcionando ben. E o Partido Socialista, o papel do Partido Socialista, que apoia isto cando... A verdade é que o papel do Partido Socialista non son Pontevedra, sino na maioría de España os socialistas
non se entende moi ben, porque fai un ano dixeron que os orzamentos eran inaprobables e non se podían aprobar, e o levaron a unha moción de confianza, e agora aprobaron a primeira de cambio, cando son os orzamentos similares ou prácticamente iguais aos do ano pasado. Por lo tanto, o que estamos vendo é que a situación do Partido Socialista o se di sí, mañán vai dicir non, e pasado non sabemos o que vai dicir. Pero é habitual do Partido Socialista votar o Partido Socialista e votar aqueles que o se din unha cousa e mañán outra. Por exemplo, Reina Victoria. O Partido Socialista votou no mandato pasado 4 veces en contra de abrir Reina Victoria, e cando chegaron as eleccións prometeu abrir Reina Victoria, e agora lle dá a alcaldía a Lores e lle aproba os orzamentos sin reabrir Reina Victoria. Pero como son moitos exemplos, polo tanto, eu creo que o Partido Socialista non é un partido fiable a nivel nacional neste momento, sen dúbida, ou outros momentos en que era un partido que se podía confiar, pero o Partido Socialista de Pontevedra leva moitísimo tempo sen ser absolutamente confiable, simplemente unha muleta para Lores necesaria, porque Lores, bueno, está en minoría, perdeu as eleccións dunha forma moi importante con nós e necesita esa muleta, pero bueno, eso é cuestión do Partido Socialista, pero a verdade é que non sabemos o que vai decidir mañá o Partido Socialista, porque un día di unha cousa e o día seguinte di a contraria. Sobre o tema da Reina Victoria, vostedes van a presentar unha moción para poder modificar o órgano de representación municipal e quitarle un pouquiño esas competencias. Sí, a verdade é que presentamos unha moción para levar as competencias, para que as competencias sexan do pleno a reapertura. O que acontece é que estas mocións despois teñen e necesitan informes técnicos, esses informes técnicos Lores os vai adiando, as cousas que lle interesan van moi rápida, as cousas que non lle interesan van moi lentas, e acabamos despois sen saber quen vai ter a capacidade de reabrir. A nosa idea é que o pleno, que é o que ten a máxima garantía e sobre todo é o órgano que representa máis os desexos dos pontevedreses, ten que ter a capacidade de abrir unha rúa tan importante como Reina Victoria. Porque foi pechada, pero está sin usos e sin... Reina Victoria foi pechada na pandemia e así o dixo Lores a todos os pontevedreses para evitar que os rapaces se contagiaran. Isto o dixo, utilizou a pandemia para dicir iso. E máis, nun pleno de Pontevedra preguntaronme a mí desde o Bloque Nacionalista se eu quería que os rapaces se contagiaran de COVID. Pasou o COVID e seguiu pechada. E agora o que din é que xa sabían que a querían pechar, pero mentiron os pontevedreses. É o que está facendo moitas veces Lores en Pontevedra. Lores mentiu os pontevedreses cando dixo que era para protexer os rapaces do COVID unha arteria principal, pero tamén mentiu cando dixo que as luces de Natal se retrasaban porque era para o cambio climático. Este ano xa puseron unha data normal, por lo tanto, este ano o mellor non lle importa a Lores o cambio climático, ou quizáis o que pasou é que levaron tarde un contrato e como o contrato chegou tarde, retrasaron iso. Pero volveu a mentir os pontevedreses, non ten ningún problema. O mentiu cando dixo que a súa casa tiña licencia, non tiña licencia de primeira ocupación. Por lo tanto, non lle importa mentir os pontevedreses se con iso ten un rédito político. E logo non ten pago, non? Porque o socio lle consinte. Bueno, o socio lle consinte, pero ten pago. Temos que pensar que Lores veu de casi unha maioría absoluta, agora ser o segundo partido, un partido que perdeu miles e miles de votos nas últimas eleccións, e, entre outras cousas, o Partido Popular volveu a gañar as eleccións, e, entre outras cousas, gracias a este resultado do Partido Popular, o BNG e o PSOE perderon a Diputación de Pontevedra, porque a verdade é que tivemos un óptimo resultado, un magnífico resultado, óptimo só é a maioría absoluta, pero tivemos un magnífico resultado e levou a que a Diputación de Pontevedra, despois de 8 anos calamitosos, voltase agora con Luís López, un presidente que está a facer fantásticamente ben, e a verdade é que menos mal que tivemos estes resultados, entre outras cosas, porque Lores perdeu votos, miles e miles de votos. Que pasa co pabellón de Monteporreiro con un investimento de 6,4 millóns de euros que quere ser solo un pabellón exclusivo para tenis de mesa? Sí, e aquí, ademais, eu creo que incluso a Xunta non ten toda a información facilitada polo Concello. Hai dúas cousas. O primeiro, Pontevedra ten un déficit enorme de pabellóns, de recursos, de instalacións deportivas, pero sobre todo de pabellóns, onde vemos que os clubs para os entrenamentos día a día pasan fatal e teñen que facer a verdade que malabarismos... Ou aire libre ou nada. Sí, ou malabarismos para poder entrenar e non entrenan todos os días ou as horas que realmente querían. Por lo tanto,
Pontevedra necesita pabillóns, eu teño claro, e desde 2009 Lores ven prometendo un pabillón da Parda que non sabemos, só fai promesas nas eleccións. Por eso a sorpresa é que cando se vai a facer unha instalación deportiva do Concello moi importante de 6,2 millóns, que nós dicimos que sí, nos enteramos que vai ser só para tenis de mesa. Non ten lógica que os xogadores de baloncesto, os xogadores de voleibol, os xogadores de gimnasia artística, de tantos e tantos deportes de interior, de balonmán, vexan que se vai invertir tantísimo diñeiro só para un clube de tenis de mesa. 6,2 millóns? Non. Nos, por suposto que se faga en Monteporreiro todas as inversións, que se faga o prometido pabellón da Parda, pero a parte de tenis de mesa ten que ter cabida para outros deportes, porque ninguén entende que unha cidade como Pontevedra vai a invertir 6,2 millóns de euros só para tenis de mesa, cando hai tantas necesidades. Oye, mira, temos 20 pabellóns, están baleiros, vamos a hacer un de tenis de mesa. Non é a situación. Por lo tanto, que se faga o pabellón de Monteporreiro? Sí. Que se invirta diñeiro en Monteporreiro? Levo pedindo cartos en Monteporreiro fai moitísimos anos desde que estou en política en Pontevedra. Pero que se esa só para tenis de mesa non o entende ninguén, ningún dos clubs cos que eu falei entende rigurosamente que se invista tanto diñeiro. E despois, mentiron unha vez máis dicindo que tiña un acordo con CGTD. Non. A Xunta de Galicia vai facer en Pontevedra un centro de alto rendimento terceiro de España. Vai ser un investimento altísimo, pero non hai ningún acordo para que se esa parte do CGTD, entre outras cousas, porque non se falou coa Xunta deste tema. O presentaron e o día seguinte mandaron unha carta á Xunta dicindo que ian facer isto. Por lo tanto, o CGTD, que ten, e a Xunta, que son xente rigurosa, está diseñando un centro de alto rendimento para deportistas de élite enorme na parroquia en Sebe, en Cernadiñas, para que todos os pontevedreses de élite e todos aqueles deportistas de élite poidan ter un sitio para desenvolver a súa actividade profesional e deportiva de élite. Pero non se falou para nada de ping-pong, non, de tenis de mesa. Por lo tanto, non ten lógica, os cartos hai que utilizalos e teñen que ser miles e miles de licencias deportivas que non poden entender que con tantas necesidades se destinen tantos cartos ao tenis de mesa. Eso é na cidade. E nas parroquias facemos un repaso. As parroquias están abandonadas, pero fai moitísimo tempo. As parroquias, Lores que dixo que ia ser o último mandato das parroquias, volveu a enganar a xente, porque nin vai ás parroquias. Vai á súa, porque é onde durme, pero non vai, non visita, non se fan obras. Os contenedores son os máis vellos que hai, non se desbroza en tempo e forma, as pistas están abandonadas, está mal iluminado. Eu, que todas as semanas vou a 2 ou 3 parroquias sempre, creo que é lamentable ver que un alcalde se esqueza de que esa parte é tan Pontevedra como mesmo. Pagan impostos de primeira, pero teñen servicios de terceira, iluminación, tantas e tantas cousas, e vas a unha e a outra, e todos te din as mesmas cousas, abandono total por parte do Concello. É unha pena porque co COVID, nós unha das cousas que descubrimos é que unha das cousas boas era vivir na naturaleza, ter unha casa, ter o teu espacio, e moita xente podía irse, e o que estamos vendo é que están perdendo población porque non se descuidan, porque non hai un plan xeral, porque as licencias tardan anos, porque terrenos que noutras cidades poderías construir en Pontevedra que non hai plan xeral non se pode construir, tantos e tantos problemas nas parroquias que a verdade é que están perdendo población, e unha pena por simplemente non cuidalas, e unha pena. Volvemos ao centro. Incluso vostedes e algunha concelleira do Partido Popular denunciaba que o teatro principal está descuidado e ademais ten con deficiencias, humedades. Sí. Me gustaría que fixeran isto e que se pararan este tema, e aparte de eso, no tema que sí que é máis preocupante para todos, que é a inseguridade ciudadana, ¿no? Sí. Que vostedes veñen de, ademais de ter reunións con sindicatos policiais. Sí. E coa policía local, e a falta de investimentos e de aposta pola policía local. Que raios pasa aquí e por que os servicios sociais aquí non teñen a súa forza? Hai dous temas. Primeiro, o teatro principal non está en condicións. A verdade é que se fixeron algúns apaños fai un tempo, pero son apaños. Tens que facer reformas para que quede ben, e non temos un teatro principal, o Concello de Pontevedra, de garantías e de calidade neste momento, e unha pena. Por tanto, vamos a traballar para que iso se resolva. Pero despois, hai un grave problema de convivencia neste momento, e un grave problema de un determinado grupo de persoas indixentes, moitas delas con patoloxías, toxicodependencias, e aquí o primeiro fallo é os servicios sociais. Son persoas que necesitan do máximo apoio dos servicios sociais. As persoas que teñen problemas son
os pontevedreses os que teñen que solucionalas, e moitas veces son xente con enfermidades e con doenzas que temos que cuidar. Se os servicios sociais fallan e non hai cartos, Lores non destina cartos aos servicios sociais, di que de esquerdas, pero a verdade é que o goberno de todas as capitais de provincia de España que menos destina por habitante aos servicios sociais, temos esta situación, non se lle dá axuda, porque non dan, os traballadores sociais non dan. Pero despois é que a policía local non toma medidas, primeiro, porque hai un problema grave coa policía local, só temos que ver que o antigo xefe de policía local foi fichado por Telmo. Telmo é unha persona inteligente, veu un grandísimo xefe de policía local e dixo, a ti non te queren, non te preocupes que te quero eu. Por lo tanto, perdemos un gran xefe de policía local que estaba sendo maltratado por Lores. Pero ademais, é que os recursos son insuficientes, tanto os recursos humanos como os recursos materiais. Por lo tanto, estamos vendo que hai conflictos todos os días, hoxe no Diario de Pontevedra, unha carta en Pontevedra Viva, todos os días me paran na rúa dicindo que esa situación é insostenible, xa non un punto de vista de imaxen, porque todos os veraneantes, todas as persoas do camiño, todas os que veñen a vivir a Pontevedra, a coñecer Pontevedra, a imaxen que se levan é de persoas indicentes bebendo, consumindo drogas no centro de Pontevedra, na Ferrería, no casco histórico, en Campolongo, pero sobre todo problema de convivencia, sobre todo en tres ámbitos. Os rapaces, e os maiores. Os rapaces que me dicían, nanai, o meu fillo ten 13 anos, non pode baixar só o autobús, porque hai problemas. As persoas maiores que sinten medo, e un medo real, e sobre todo as mulleres novas. Estamos vendo que as mulleres novas recentemente agrediron e deron unha paliza a unha rapaza nova na plena Ferrería, tivo que ir a ambulancia, tivo que atendela, sen ningún motivo, sen ninguna necesidade. Estamos vendo que as agresións se multiplican porque non se fai nada. Nos pedimos que se coordine mellor a Policía Local coa Policía Nacional, convocar a Xunta de Seguridade, nos dixeron que non, que estaba todo ben. É un problema de imaxen, un problema de seguridade, un problema de convivencia e un problema que é unha pena, porque outras cidades non o teñen resolto. E se resolve moi facilmente máis presencia policial disuasoria. E logo tamén nos reunimos con todos os corpos e forzas de seguridade do Estado e se está impedindo o acceso. Hai varios pivotes que a Policía Nacional non ten posibilidade de pasar, porque Lores non quere Policía Nacional no centro da cidade. E non nos podemos esquecer que nacionalista non quere Policía Nacional no centro. Entón, impide. E a Policía Nacional pediu unha chave só para emerxencias. E lle dixeron que non, Lores dixo que non quere Policía Nacional no centro da cidade. Que sucede? Isto, roubos, agresións, cousas, e un día vai haber un disgusto. Só houve unha agresión cun palo na cabeza dunha persona moi coñecida en Pontevedra que a levou ao servicio de urxencias, pero estamos vendo agresións a camareros, agresións a peregrinos. Hai un francés que foi agredido salvaxemente no verano pasado e xurou que non volvía a Pontevedra. E iso é unha pésima imaxen para a cidade. Non podes ir... Pero esa cerrazón Bueno, eu creo que negar a evidencia. Lores está pechado no seu despacho, non sai á rúa, non é unha persona que o besas todos os días, que vai a ver os veciños, que fale cos veciños, non fala con eles, e cando lle dis algo se enfada e te grita, é o que está facendo nos últimos anos, e a verdade é que eu creo que tiña que ser un alcalde máis de falar coa xente, de explicar as cousas, de estar e de ver os problemas. E volvo ao revés, ou volvo ao principio, e o socio tampouco forza. O socio firma un cheque en branco, porque non ten personalidade, o Partido Socialista de Pontevedra non ten personalidade, e deixalle facer a Lores o que queira, pero vai haber un disgusto. Cando hai un disgusto, nos vamos a lamentar e probablemente a culpa sexa do Partido Popular, pero non. Agora, a maioría da xente de Pontevedra ve que é unha imaxen lamentable, ve que hai un grupo de persoas que, repito, que non teñen os servicios sociais adecuados e que hai que reforzalos, e ven que non está a policía. Ou se dicían na prensa, a policía local non fai nada, Lores non lles deixa facer nada, é unha pena. Proxecto Río Gafos, volver a descubrilo logo de... Nos estamos a favor. Pero e a pasarela de Madeira sempre está averiada? Bueno, neste momento está un desastre, esperamos, pero está un desastre como estivo Campolongo durante moitísimos anos e segue estando. Vemos que as farolas non funcionan, vemos que está sucia, vemos que non se podan as árbores, vemos moitas cousas. Agora, é verdade que unha das cousas que se está facendo en Europa, e eu, as cousas que estou de acordo, e cando non estou, é o destapo dun río. Cando hai un río na cidade hai que intentar destapalo, hai fondos europeos, creo que é importante que se faga ben. Vai a cambiar o panorama. Vai a cambiar e é positivo. Hai que buscar
que as posibles complicacións que pode haber, fálanse de insectos e todo iso, que se controlen, que se poden controlar. Claro. Pero creemos que algo un aspecto positivo para Pontevedra. E as cousas positivas para Pontevedra hai que apoyalas e temos que facelas entre todos, e iso é importante. O río non ten color, nin azul, non, e algo que vamos deixar os nosos fillos, por tanto, e ten que ser. E iso está ben, é un proxecto do Partido Socialista, que intentou Lores cargarse, porque chamou a Madrid para pedir que querían os fondos para outra cousa, e cando viron que non, pois, dixeron, pois, se hai que facelo, facemos. E que pasa en Madrid co tema do dragado do Lérez? Bueno, eso é unha situación que é pouco entendible. Quen coñeza o Lérez, e se non invito a xente que vesa recentemente colgamos nas nosas redes sociais, que reivindicando. Sí, os barcos non chegan ao porto de Lérez. Non chegan. Hai unha parte que teñen pechado. Incluso con marea alta. Claro, porque non ten calado os barcos. Por lo tanto, é un problema gravísimo e hai que dragalo. E a Xunta quere dragalo desde fai moitos anos. En 2021, o Goberno de España, que onde teñen que ir eses áridos, dixo que onde era non podía ser. A 3 millas náuticas, creo, que da illa de Sálvar. Levamos 4 anos esperando que nos digan onde, e agora dixeron que sí. Hai un informe técnico que di que a 3 millas náuticas fora de Sálvar. O din os técnicos, non o dimos non. Primeiro, perdemos 4 anos neste sentido de que se podía ter dragado o Lérez. A Xunta de Galicia está esperando a autorización definitiva, que parece ser que pode chegar este verano, ten os cartos e ten a intención de facer o dragado do Lérez. Varias veces o público. Sí, e ten orzamento nos presupuestos que a forma máis clara de dicir que se vai facer. Polo tanto, estamos esperando a autorización definitiva para iniciar todos os trámites. Que sucede? Que agora o BNG, e por iso nos vamos a levar o próximo día 19 ao Pleno de Pontevedra unha moción, o BNG está dicindo que eses áridos, que é onde din os técnicos que teñen que estar, que son perxudiciais para a ría. Mire usted, nos creemos nos informes técnicos sempre, sobre todo informes técnicos de Madrid, que din que iso non vai afectar para nada nin a ría, nin a Sálvora. Por lo tanto, esperamos un voto do BNG de Pontevedra favorable ao dragado do Lérez, porque se o BNG empeza por paus nas rodas, vamos a ter un problema. Hai que facelo, é urxente. Do punto de vista medioambiental, do punto de vista ecolóxico, do punto de vista da actividade turística e do punto de vista do porto de Pontevedra, que non chegan os barcos. Imagínese... Do porto deportivo que non crece, nin siquiera ten actividade. Claro. Estiven reunido a semana pasada co presidente e co nova xunta directiva e dicían que ten chamadas todos os días e mails para pedir, porque imagínate o bonito que é vir en barco, baixas no porto deportivo, estás a 10 metros da zona bella de Pontevedra, onde podes cenar, onde podes disfrutar, podes coñecer a nosa cidade. É un foco máis de turismo, un turismo, ademais, cunha capacidade económica moi elevada. Por tanto, eu creo que é moi importante ese dragado e queremos un apoio unánime do Concello de Pontevedra e do Pleno de Pontevedra a isto, porque non se pode retrasar un día máis. O resto do contorno do Lérez, como estaría? Bueno, está millorable, pero a verdade é que este tramo do Lérez neste momento é urxente xa de todos os puntos de vista. Incluso os mariscadoras están dicindo que sí, que é necesario. Claro, porque para elas tamén vai millorar. Entón, está todo o mundo de acordo, menos Néstor Rego e Ana Pontón, que din que os áridos alí non. Eu espero que recapaciten sinceramente, que o BNG de Pontevedra lle diga a Ana Pontón e a Néstor Rego que sí, que se fían dos informes técnicos de Madrid e que os áridos van a ir alá onde teñen que estar e onde din os técnicos. Eu non son técnico, pero teño a certeza que asinou iso, teño coñecemento para facelo. Tivo 4 anos para afinar onde tiñan que ser. En mes e medio cambia o panorama, se recupera a Bienal de Arte despois de 15 anos, 21 de xuño a 30 de setembro. Isto é un hito, non? E ademais é un dos escaparates que a vostede lle encanta. Creo que Pontevedra ten que ser unha cidade moderna, últimamente. Que a capacidade museística que ten, que a capacidade, co potencial que ten, que logo que tamén quero que me fale do proxecto do Convento de Santa Clara, co que vai a supoñer o Pazo de Lourizán, co que vai a supoñer todo e ese potencial da arte. A cidade de Pontevedra tiña a Bienal máis antiga da Península Ibérica. Hasta o 10. Sí. No ano 10, por situacións económicas, decidiuse suspender. E agora hemos tido a valentía e un esforzo económico moi grande que sobrepasa os 1,7 millóns de euros, que se di pronto, para recuperar unha Bienal de Arte internacional. Unha Bienal que vai facer de Pontevedra
un eixo cultural a nivel europeo, sen dúbida. E, dende logo, sitúa Pontevedra no mapa. Recentemente me dicía un director dun dos millores museos de España, dicía que pasa en Pontevedra que non deixo de vir, que están facendo cousa tras cousa. Pois a Bienal vai ser un pelotazo. E vai ser, ollo, eu non sei artista, hai un comisariado que son eles os que escollen, pero o arte contemporáneo sempre fai pensar, ten que facer pensar, reflexionar. E este tema, que a posición do home ante a guerra, vai haber obras de arte, seguro, duras, polémicas, que van facer pensar. Pero a verdade aquí, teño que dicir que Lores e a Xunta de Galicia se teñen implicado o Concello en que a Bienal vaya ben, traballe ben, funcione ben e vai ser en toda a cidade, vai ser múltiples sedes. Claro, bo para Pontevedra, bo para Rías Baixas, pero bo para Galicia. Cando me preguntan por que queres recuperar a Bienal de Arte, cal é a túa idea? Porque xa estamos traballando na do 27, non é a do 25. Isto se traballa con moito tempo. Porque eu creo que Pontevedra vai ter unha nova identidade coa Bienal de Arte, unha cidade moderna, culta, artística, temos belas artes, temos comunicación, temos todo para facer de Pontevedra unha cidade. Eu creo que cando dentro de 10 ou 15 anos alguén diga Pontevedra así, a cidade da Bienal de Arte, así como pensamos en Venecia, Bienal de Arte, ou pensamos noutras cidades, creo que iso vai dar unha nova identidade a longo prazo á cidade de Pontevedra como xativo e vamos recuperar. E estou moi contento con todos os traballadores do Museo de Pontevedra, todos os traballadores da Diputación de Pontevedra que están traballando arreo, porque é moi difícil traer 60 artistas, centos e centos de obras de arte, algúns na rúa, 13 sedes... De cantos países? Bueno, eu creo que son 20 e pico países, polo tanto, só traer e montar os seguros, as obras, cos seguros e todo iso, só iso supera o €500.000 de euros. Por lo tanto, eu teño que agradecer ao presidente da Diputación que tivera a generosidade de que a Bienal de Arte se pudera facer. Teño que dicir que non só en Pontevedra, vai estar por toda a provincia, vai estar en Ogrove, vai estar en Sanxenxo, vai estar en Vigo, vai estar en varias cidades, por lo tanto, vamos presentar en breve todo, pero que vai dar unha identidade cultural única a toda a cidade de Pontevedra e a toda a provincia de Pontevedra, e creo que é moi positivo. E aquí volvolle para atrás. E a cidade como vai a estar de bonita? Bueno, eu espero que este igual de bonita que está agora ou millor. Espero que se traballe, pero estivese a Bienal ou non, é unha pena, porque calquer persona que este pasando agora e facendo o Camiño de Santiago vai pasar pola Herrería ou diante de Peregrina e vai se levar unha mala impresión de Pontevedra. Só iso, xa non digo, non entro en as persoas, que é o máis importante, que tes que cuidar e axudar as persoas que teñen problemas, pero a imaxe que se está levando agora mesmo a xente de Pontevedra non é a millor, e é unha pena que iso teña que ser así. Por eso esa... Claro, pero bueno, eu quero unha cidade de futuro, unha cidade moderna, cultural, artística, do deporte, unha cidade turística, unha cidade que se poda chegar en velero e a xente poida disfrutar da nosa ría e vir a cenar nos magníficos restaurantes que temos en Pontevedra. Invito a todo o mundo a vir a cenar a Pontevedra ou a comprar a Pontevedra ou a disfrutar da hostelería de Pontevedra, pero creo que eso é moi importante porque creo que todos os pontevedreses, todos os de fora, queremos que teña unha boa imaxe da nosa cidade. Señor Domínguez, como vai o proxecto do convento de Santa Clara? Bueno, o proxecto definitivo chegoume esta semana, este luns, pero temos aí unha dificultade e que unha diferencia de criterio, porque os nosos técnicos nos dixeron que tiñamos que ter esa licencia. Lores leva desde o 27 de xullo, xa vai daqui a pouco un ano, sen darnos licencia, e os técnicos da Diputación saben cando poden pedir unha licencia ou non, podes pedir algún documento ou non, pero bueno, non quere dala, pero vai acabar por ter que dala. Pero eu creo que desde o Museo de Pontevedra estamos vivindo un momento histórico, non só coa Bienal, sino con a recuperación de Santa Clara. A recuperación de Santa Clara, que vai ser un museo, sobre todo uns xardíns, que levan pechados 400 anos, que a xente non podía pasar e que nós, desde a Diputación de Pontevedra, vamos a abrir a todos os pontevedreses para que sexan parte dun museo. Algo que vamos a musealizar, que vamos a modernizar e que, dende logo, creo que vai ser... Ao lado do resto dos edificios dos museos. O digo para a audiencia que non coñeza ben... Ao lado da Plaza de Barcelos, ali está aquel muro que está na zona norte, ese é o muro de Santa Clara, aí vai haber unha porta e se vai acceder os xardíns de Santa Clara e o Museo de Pontevedra. Pero ademais estamos coa remodelación dos edificios centrais que agora mesmo está en patrimonio estudándose para poder pedir licencia.
a Diputación non para, o Museo de Pontevedra non para. Eu sou un destes proxectos, xa tensionaría a un museo, pero os edificios centrais, Santa Clara, cos descubrimentos de Santa Clara que agora te digo, e a Bienal, teño que agradecer cada día a todos os traballadores do Museo de Pontevedra que son excepcionais e máis cousas que van sair nos próximos meses, agradecer o traballo. Son os profesionais magníficos. Eu cando vou por aí a Bienal de Venecia, en Venecia nos dicen Museo de Pontevedra, sí, o coñecemos. En Madrid estivemos recentemente no Reina Sofía. Que non lle damos a importancia que ten. É magnífico. Aquí nos falta recoñecer e publicitar, digamos que disfrutar e agradecer. Pero vouche dicir unha cousa. Veña. A Bienal de Pontevedra vai ser un antes e un despois no Museo de Pontevedra, pero o ano que ven vai haber unha exposición que teño a certeza que vai batir todos os récords de público sí, e de visitas da historia do Museo de Pontevedra, pero cando podo dicir, se digo, pero teño a certeza que o próximo verán vai ser así. Creo que Pontevedra está no mapa, o Museo de Pontevedra está no mapa, a Diputación está facendo un traballo magnífico en toda a provincia e aparte que a mí me corresponde en Pontevedra, os profesionais, porque son os profesionais os que están facendo todo. Acabamos de ter agora unha doazón de 32 cartas e dun diseño de un cuadro magnífico de Valle Inclán, no que vamos a poder investigar máis a figura de Valle Inclán. Creo que a xente a nivel internacional identifica Valle Inclán con Madrid. Vamos a traballar para que Valle Inclán se identifique con Pontevedra. Tive unha etapa en Pontevedra que a verdade é que afectou moitísimo e que axudou a desenvolver despois toda a súa actividade. Creo que estamos traballando nunha moi boa dirección e iso gracias á nova directora do museo, gracias á nova xente do museo, gracias á xente que levaba anos traballando no museo, fai magníficamente ben, e estamos traballando para dar solucións a aqueles problemas que ten o museo e que probablemente van ser ver millorado nos próximos tempos. Bueno, e falando de o futuro de Pontevedra esperanzador, esperemos que o de toda Galicia e de todos os povos, pero entre outras cousas, bueno, co que vai a ser a nova estación intermodal do tren e dos autobuses, os investimentos que está facendo, e xa que este mes entregan vivendas sociais da Xunta de Galicia en Valdecorvos e logo en San Blas, hai outras proxectadas que están... Hai varias en Valdecorvos. Correcto. Sí. Bueno, e logo en outras zonas, na de San Mauro tamén, sí, que hai outros proxectos importantes. Bueno, todo isto vai afectar e me gustaría que fiara isto co pexón de Pontevedra. Sí, bueno, hai... O modelo de cidade, non? Sí, hai dous temas. O primeiro, o presidente da Xunta de Galicia de Pontevedra. E eu creo que non é por iso, pero é verdade que a Xunta de Galicia nunca invertiu tanto na cidade de Pontevedra. Estamos falando antes do centro de alto rendimento, que vai ser un orzamento superior aos 20 millóns de euros, sen dúbida. Estamos falando do novo Montecelo, que é un orzamento de 180 millóns, máis todo o investimento e que vai mellorar non só as instalacións para os enfermos, sino as instalacións para os traballadores que van a traballar nun hospital puntero. Estamos hablando do Pazo de Lourizán, que a Xunta acaba de facer un concurso para que se rehabilite o Pazo de Lourizán. Estamos falando da carretera Bella de Marín, estamos falando das sendas de Sebe, tamén se está falando de Campañó, onde se están facendo obras no entorno do colexio, estamos falando do dragado do Río Lérez. A Xunta de Alfonso Rueda cumple con Pontevedra. Estamos falando dun problema gravísimo que é vivendas sociais. Bueno, pois acabamos de presentar agora unha vivenda, máis de 100 vivendas sociais, unha promoción que vai ser Valdecorvos de alquiler social para xente que non teña vivenda, menores de 35 anos, quero dicir, se está traballando moitísimo desde a Xunta. Concello de Pontevedra, pedir unha licencia é unha locura, xa no Santa Clara. Calquer persona que pida unha licencia en Madrid, a ten en 30 días. Calquer persona que pida unha licencia en Pontevedra, 2, 3, 4 anos, porque algo inasumible como está traballando o Concello de Pontevedra. Os emprendedores como non se vai queixar? Mire, se están pechando negocios que é verdade que cometeron a irregularidade de facer unha obra sen licencia, pero eu pregunto, por que un empresario que leva 30 anos cun negocio vai arriscarse a facer unha obra sin licencia? Porque non lle dan a licencia. Porque as licencias non se dan en Pontevedra, porque non funciona. Por lo tanto, isto é o que está conseguindo que se retrase todo moitísimo. Temos que ser áxiles nas licencias, temos que ser unha administración moderna, unha administración
que se poida facer todo rapidamente, pero que non se esqueza das persoas maiores e que reciba presencialmente as persoas e as atenda presencialmente. Temos que ser unha administración que funcione para o cidadano. En este momento, a administración en Pontevedra non funciona. Non funciona porque se veñen mantendo atrancos que non son capaces de resolver por causa da desidia de alguén que leva 26 anos e cree que todo é seu, e non é así. Temos que renovar, hai que renovar o Concello de Pontevedra, porque a verdade é que se está quedando atrás en moitas cousas, e é unha pena. Pontevedra é preciosa, era preciosa antes que Lores fixo cousas moi bonitas e que hai que agradecer, e eu agradezo o traballo de todos os funcionarios, de todos os que foron alcaldes, e Lores fixo cousas ben, pero xa está pasado, xa está pasado de voltas. A verdade é que Pontevedra non é unha administración moderna, non é unha cidade de futuro, unha cidade que está mirando cara atrás continuamente en vez de mirar cara adiante, e cousas e erros dramáticos como de destinar 6,2 millóns en vez de para todos os deportistas só para un reducido número de deportistas é algo que eu chamo un erro estratégico, como está cometendo últimamente varios, ou a presencia de dificultades de convivencia todos os días que estamos vendo, e os que somos de Pontevedra lamentamos que existan esas situacións que son subsanables en gran parte. E iso é que me dá moita pena. Me dá pena cousas que vexo de Pontevedra que con un poquinho de cariño e de traballo se poderían sacar adiante, pero agora mesmo traballo non hai. En fin, e tendo orzamento. E tendo orzamento, claro que sí. Señor Domínguez, chegamos ao final, pero ten ao final do noso tempo, pero ten a última intervención, un minuto, para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei como paso por esta edición do programa Falemos. Bueno, eu sempre quero dicir unha cousa, son de Pontevedra, traballo para Pontevedra, e agora, onde me colocaron os pontevedreses, que como vicepresidenta da Diputación, teño que dicir que sempre que me chega un proxecto de Pontevedra, sempre intento favorecer a cidade de Pontevedra, a toda a provincia, pero teño certo cariño coa miña cidade, e creo que hai cousas que se poden facer mellor. O digo así, Lores tivo anos bons, sobre todo os primeiros, que fixo cousas importantes, pedonalizacións que funcionaron, e o que eu estou de acordo que se fixo, ese modelo de cidade. Pedrosa, Juan Luis. Sí, pero hai cousas que fixo ben, pero cousas como pechar Reina Victoria para facer un skatepark, que cada vez que desmontamos son 12.000 euros que temos que pagar todos os pontevedreses, ou facer un pabellón de 6,2 millóns só para ping-pong, cousas que eu creo que xa non son lóxicas, ou deixar que a cidade este sucia e que en malas condicións ou con persoas que están agredindo as persoas continuamente. Creo que son errores que se deben de subsanar, e eu creo que hai que pensar nunha cidade moderna, limpa, ecolóxica, que traballe cunha ría dragada, que non se esqueza dos barrios ou das parroquias, da seguridade, que se acorde da cultura, do deporte. Creo que Pontevedra ten moitísimo potencial e creo que se poden facer moi ben as cousas. Moitísimas gracias por participar connosco nesta edición. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite. Moi boa noite e gracias a vos por convidarme. Un placer. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos, lle damos a benvida a Jacobo Pérez, alcalde de Caldas de Reis. Non o perdan. Repasaremos con el toda a actividade política neste concello. Capitalino tamén de comarca. Hasta ahora mismo.